Pois isto, que era Super Mario All Stars? Pois que pode que sexa un dos primeiros así remakes, sobre todo remakes sobre algo de consola, porque si estábamos acostumados de ver versións de recreativas que se fan unha conversión a consolas, polo xeral máis pobres a nivel gráfico. Este é a canle do Recuncho 24, sí. E aquí non estás a ver fortes dicindo dos videoxogos. Isto sería remaster. Temos que velo. Se está feito de cero todo, porque un remaster é coller tesos gráficos tal cual e falos de novo. Aquí creo que as físicas son distintas. Eu creo que... Claro, é un remake que pasa que é moi continuista. Sí, a nivel... Claro, isto hai que velo. Hai un vídeo de como se chama... Wood, non sei coñecedes, Wood, non sei que máis. Logo buscámoslo. Pero explica moi ben o tema dos remakes, remasters e... Cal é outra palabra? Bueno, cousa distinta. Pero neste caso eu creo que os gráficos están feitos de cero, a xogabilidade de cero, o que pasa que é super imitando o que había nos orixinais. Reboot tampouco, porque reboot ao final do reboot sí que lle metes cousas novas. Por exemplo, un reboot sería o Tomb Raider de 2013, que fai un reseteo na historia e tal. Este realmente creo que a nivel de como se fixo entraría en remake, aínda que pola pinta que ten é moi estilo remaster. Logo intento buscar o vídeo, que eu vino fai pouquiño e está bastante interesante para ver que tipo de cosas son. Vale, entón con unha versión... Claro, a banda sonora esta está un pouco máis hormonada. Vou subirme un pouco o volumen para escoitalo. Aquí me ten Ocarina, vedes? Ocarina, perdón. Os tambores de aceiro, vale. Esa seta azul entendo que non se pode tomar, por eso morrín antes, non? Que mala baba teñe, Tome habituando os controis, Isto se fose Sonic xa sabía como... Xa sabía a que velocidade vai. Ui, invencible xa. Xa morrín. Ai. Un recuncho, sí. Remake, recuncho, vale. Vale, entón, vale, para facer sair isto, así sí. Así sí. Isto é un pouco versión de La Sirenita, verdade? Bajo del mar. Bajo del mar. Pois é moi bonito ao final o que acabamos de conseguir, porque basicamente ai que non chego. Basicamente comecei directo para celebrar o 33 aniversario da versión americana. Estamos xogando a xaponesa. Isto que pasa? Que a democracia parece que vai unha cousa, pero ao final vale, buah, é que claro, métome nun semorazo. Aquí, mira, non se pode ir para atrás, Isto pasaba na de Nintendo. En Super Nintendo, polo que sexa, dixeron non o imos facer. Non imos facer que podes ir para atrás. Vale, pois deixame ver un pouco que tal se me dá o xogo e logo intentamos poñer algún reto. En plan, chegamos a tal fase ou... Non sei. Non sei se alguén ten o dato, e se non se me pode botar unha man, xa que estamos facendo xa así de improviso un pouco isto, de cantas fases ten este. Sei que o primeiro tiña 8 mundos, cada un con 4, vou chamar actos, porque eu son veño de Sonic e as cousas divídense en actos. Vale, a verme ya, moi ben. De momento non estou topando ninguna tubería, así que pode meter. A ver, estos mellor gráficos ten, Smithies, o sea, os danés. Claro, cales son as diferencias principais? Os personaxes ten un pouco máis de animación, algún fotograma máis de animación, pero tampouco unha cousa tola. E o que sí que se nota moito a paleta de cores, que neste aspecto sí que... 8x4 tamén, de aí Tirvegal. Entón son un total de 8x4, 32. E aquí vemos que os alxubes subterráneos, pois... son un pouco máis funkies. Vale, isto imagino que o mellor será ir con... pillando velocidade desde atrás e saltando así, pois non? Si aquí o xogo xa se... Ostras! Que pouco máis bupa. Imagino que indo por arriba igual chego algún atallo, pero non estou por aquí para facer atallos raros.
Vale, e para ir por aquí e ir correndo e agacharse, imagino, non? Imos quitarnos aquí cousas. Aquí estades, vos estades vendo aquí unha persoa que non xogou isto pouco. Marius costame un pouquiño co tema da aceleración e todo isto. Sí, a verdade é que enriquece o que comenta aí Nico. Sí, o que decides... ¡Ostras! Pero iso non aguanto ni medio segundo. Vaya troleada. Cantas vidas teño? 3, vale, polo que sexa conseguen alguna, non sei cando. Este salto non me fío nada. Veñemos ver se chegamos ao cuarto mundo. Non sei se é moi optimista, un pouco optimista. Algún día toparía con unha tubería na que me deixen entrar, por aí. Vale, e esos nin se toca, case. Sí, isto lembrame un xogo que falades por aí de xogos de Flash. Un que, a ver se lembrades algún, que era o plataformero injusto. Que iso era unha cousa. Ao cuarto non sabes ti. Vou ver se primeiro paso o primeiro. Con máis de... Se paso o primeiro, quero dicir, con máis dunha vida. Claro, se o paso é que teño unha vida, polo menos. Polo menos unha cousa que pasaba, que eu de pequeno sempre pensaba que me ian comer, pero aquí podes botar o tempo que queiras e non che sabe unha planta. Que eu de pequeno aquí con isto sufría cando xogaba de pequeniño a estes. Ostras, pero non hai ninguna tubería que me deixen aquí meterme, que iso en teoría é moi útil. Vale, aquí xa temos o... É que pa que intento parala, pa que intento parar. E claro, isto tens que facer desde o comezo todo o rato, non? Hai puntos de... Iba a decir de guardado, bueno, puntos de control para non volver desde o comezo. Iso agradecese. Que hai que memorizar. A cousa é se teño unha memoria mellor que as vidas que vou conseguindo. Eso é o reto. Sí, pero os Sonics polo xeral non son tan roles, lodeiro. É verdade, bueno, o Sonic 2 ten os seus momentos. Moi ben, moi ben. Eres ti, caparazón verde, meu arquienemigo? Vale, esta vai ser a de proba. E logo o segundo. Logo imos facer unha do tirón. Tiriririri. Tiriririri. Vou encender o piano porque así, senón, ainda que perda polo menos vou sacar o teclado. Así polo menos perdo, pero toco a canción. ¡Ay! Save and continue, veña, salvar. Podo ser salva isto, non sei que salva isto. Co start, vale. Comenzamos desde aquí. Vale. Bueno, home, na primeira perdín. Veña un groliño, pois pues vamos groliño. Claro, na Super Nintendo xa tiña eso de guardar, que eso tamén é unha vantaxe. Espera un segundo, vou aquí conectar o treballo da música. Xa o temos, moi ben. Ala, xa está, xa tocamos isto. Despois tocamos outra. Xa non toco máis. Eu solamente vexo saber e cancelar a Shy Guy. Bueno, Shy Guy ao final collemos outro, porque aquí a xente botou a versión xaponesa e estamos aquí co xaponés. Veña, volvemos. Agora sí. Veña, primeiro reto. Ímolo facer por pasos así. Imos con... Porque igual poñernos unha meta moi ambiciosa de primeiras é complicado, pero a primeira proba que imos ver é: pasarei o primeiro mundo con estas 5 vidas que teño. Imos facer predición. Se me deixa aquí o Twitter.
Se vos ocurre con outra cousa, eu creo que é unha cousa razonable para pedir. Tendo en conta que perdí unha vida, creo que na primeira fase, no primeiro acto. 4 neste, e moverse, chego 4 máis. Pasaría o mundo 1, sí, non. Iniciamos predicción. Nada, tedes 2 minutiños, mentras vou ver se xa borro un par de veces, mentras vou chegando. Lembramos que eu este xogo, digamos, directamente non o xoguei. Son un pouquiño, pero non teño moi claro. Obviamente si as mecánicas sí. Mira, non quero. Moi ben. Vale, isto no. Isto é de Floris. La vai nunca facer correndo, non vale a pé. Xa empezamos. Ai. Que leria. Supoñese que eu isto vino antes, non? Vale, agora estou cunha man no rato e outra na cruceta. Si non imos ben. Parte, isto xa me sei o que vai pasar. Cada vez vou ter máis presa e iso, pois xa sabemos o que supón. Veña, correndo. Aí estamos. Veña, parece que sei xogar. Veña, punto de control. Isto xa é unha cousa, un avance prodigioso. Ai. Aí, no borde. Iso era, en vez de estar nas pontes de García Rodríguez, estaba por fora. Vale, isto por arriba, xa está, paso desta xente. Que eu pa que vou violentar aquí a tartarugas que ni me van ni me veñen? Xa me imaginaba que isto me iba a rolear. Espera, isto xa vai ser... Isto vai ser... Algún sabe que isto sei no do Mario 2. Vou esperar que acabedes de votar e logo tomo decisións. Vou esperar que acabe de votar. Warp Zone. Esta que votou non viu vir. Nin eu. Trucos. E que non me dá moita confianza Warp Zone con esa cabeza. Vale, imos ver como quedou. Boas, Lilium. Falo de Lilium así en concreto en ente. Foi 48% que sí, 52% que non. 5 persoas dixechedes que sí, pero tiñan máis cartos, as dúas que non. Ese exemplo capital co negativo, moi ben. Pois, a ver, a Warp Zone basicamente era unha cousa que había no Super Mario 1, que se ibas moi polos tellados, pois chegas a unha zona que che deixaban pasar de fase. O sea, pasar a outro mundo novo. Ah! E vou para a zona 2. Entropía, fora dai. que non vexo tubería. E con isto acabo de conseguir chegar a mundo 2. Perfecto, predicción bárbara. Isto, se eu quero facer aposta non me sai. Cocal. Eleximos o resultado e foi un sí. Sinto pola xente que non. Ai. Entropía está tocando o piano, non vos preocupedes. Non me parece apropiado tocar agora a banda sonora Resident Evil, Entropía. Pois nada, sinto, foi un pouco troleada a cousa. Non, o sea, é que eu non contaba. Pois basicamente vou repetir a mesma. Pasaremos o mundo 2 cas vidas que temos. Imagino que haberá algunha Warp Zone. Igual será no segundo acto, non? Pero bueno, hai que chegar a ela sen perder as 5 vidas. E outra vez, un sí, un non. Isto Entropía, non creo apropiado tocar esa música agora con esta xente. Non a tiña. O sea, obviamente, cando vin as escaleiras, digo, por arriba, no primeiro se cae iso. O sea, o primeiro Super Mario Bros. Que eu xoguei. Isto é calcao. Pois mira, agora pode pasar o mesmo, que non vos digo. Non a tiña pensada palabra. O sea, se non sabía... Mira, fai hora e media non sabía ni que iba a facer streaming hoxe. Que iba a ter pensado nada aquí. Veña, seguimos. Mira os castelos que ben feitos están. Mira, as ervas móvense. E o mar tamén. E agora vai haber xa cousas destas que saltan. Jolín, sí. Hai que darlle non sei cantos toques, moi ben. O sea, un para asas, outra para o caparazón e outra xa para a propina. E das a volta aí, moi ben. Opa! Mira, casi vos nos deixar ir. É mellor invento, case.
Teño un problema. Creo que o son para quen comeza a seguir a canle e o da seta é o mesmo, co cal non sei se me sigue alguén ou que pillei a seta. Veña. Creo que agora me que comezou a seguir alguén, verdade? Reviso agora. Claro, a invencibilidade non me serve de moito se cae o agua, verdade? Onde caes? Onde caes? Onde estou? Mira que foi iso. Ostra. O Félix Van Garden, o como se chame. Ay, e logo teño que contar lo dele dicindo, eso está preparado, eso está preparado. Ai. Jolín, que tontería máis tonta. 10 de 10, efectivamente. Isto para o Mario Xogos Olímpicos xa estaba aquí, feito. O de salto de trampolín estaba xa. Distancia de seguridade. Estos son tartarugas ou que son? A ver. Hemos pillado a estrela. Vale, eu xogome aquí a que se fago de ir pa aquí, intentar esta de abaixo. Por aí debe haber algunha cousa de... Non me atrevo. Non me atrevo nin de broma. Vale, nota mental. Non pillar ese trampolín. Non dar yo de salto mentre estou con ese trampolín. Vale. Uf, que pouco. Joli, que mal lo estou pasando, Escaleta, por se alguén se pregunta que iso de escaleta que di Canal Rubens, é un ser imaginario que existe un ser imaginario que non existe nesta canle. Vale, bonus. Vale, isto é importante porque se chego a 100 moedas dame unha vida, non vai a cousa así. Opa. Pilleinas todas, todiñas. Non faltou ninguna. Bueno, comecei con 2 e voume con 42, moi ben. Levo 40 moedas, o aplauso da xente e o xogo do programa. Que tirume xa, non? Sí. Ao final foron 51. Pois non, nin tan mal. Esa seta non. Outra vez o meu arqueo enemigo. Boas, rana peluda, que tal? Neste eu creo que non había ningún novo. Logo no 2, como era unha cousa rara, pois non había... No 2 americano había cousas do Doki Doki Panic, algunha cousa meteron, pero... tal. Nada máis, eso, os punchos. Puxo, onde pasa o mundo 2, como quedou a cousa? Isto como se pasa? Ostra, o tempo, porque esos non son segundos. Que pasou aquí? Por que vai o reloxo tan rápido? Que está a pasar? Ostras. Vale, xa estamos. Moi ben. Pois nada, está bonito. O sea, luce bonito o xogo. Siga a xogabilidade. Lin por algún lado que se queixaban que cambiaban as físicas un pouquiño con respecto á versión de Nintendo. Lembramos que esta é a versión de Super Nintendo, que fixeron no 90 e pouco, pode ser. Ollo aquí que xa son... Non me metí ninguna tubería, verdad? En todo o que levo deste xogo. Leo vos agora en breves, pero... Vale, jolín, cóstame moito saltar, En plan, como que teño que pillar unha carrerilla aquí de... E non sei agora como falta saltar, que eu creo que sen carrerilla non chego. A palabra non é carrerilla en galego, verdade? Estou metendo aquí un castelanismo de libro. Vale, por aquí non se pode meter un... Opa! ¡Ostras!
Vale, o sea, hoxe versión... Claro, eu isto... Xa vos digo, a primeira vez que xogo versión dos All Stars desde que teño Switch, máis ou menos. Non vai ninguna tubería, Como está o servizo? Ai. Claro, eu pregúntome, os speedrunners non se bichedes a unha... Bueno, hai que buscar unha palabra en galego, para speedrunners, que eso xa teño aí pendente un encargo, pero hai que buscar unha palabra para speedrunners, pero claro, velos están todo o rato para dereita e correndo, Como non está Esterro pasa nada. Bueno, pero hai que falar ben, home, que é o que nos diferencia das persoas que caen pelos barrancos. Lembramos como iban as predicións, que non as vin. Bueno, pois mira, un pouco máis do non. 3 persoas dixeron que non, unha que sí. Xogar as carreiras. A min gustame o termo fume carozar. Imos fume carozar este xogo. Pero isto xa un facendo fantasía e xogando ca lingua. Este nivel xa me está dando aquí. Ou hai unha warp zone destas ou... Veña, aquí. Ai. Salto superantes, tamén vos digo. Boas, Falperra, que tal? Aquí, con xogos modernos. Ai, no. Cantas vidas me quedan? Dúas, unha, dúas? Ninguna. Oi. Vamos a facer un save and continue. Continuamos desde o comezo, non da fase. En este caso repartimos para o non. Un momento que pausa aquí. Foi un non. Veña, pois volvemos lanzar a mesma. Só que agora en vez de comenzar no 2-1 comenzamos no 2-2. Pero a ver se pasamos este. Tedes 2 minutiños. A ver se pasamos. Eu creo que hoxe podemos deixar en el rematar no mundo carro. Todo isto sen usar rebobines, Ahora, con 5 vidas desde aquí, vale. Pois cambio. Principio un pouco máis doado. Imos aló. E mentras aproveito, xa que hoxe, mira, estamos 16 persoiñas aquí, mira, sábado, si, sen comelo nin bebelo, nin planificalo, estamos xa un feixe de xente. Para a semana que ven, teño que ver que día, pero seguramente mércores, faremos directo. Entón, comentaba no anterior que podíamos facer un reto a carta, que hoxe ao final, isto tamén está sendo así un pouco reto, porque ao final piachedes 2 xogos máis ou menos. Oh, la veña. Vou intentar non contar cousas mentras fago isto. Vos votade no que quirades. Dios, ahora está así cosí. Entón, a idea é eso, un reto a carta para o mércores que ven. Espera un momento que estou aquí saltando. Entón, por dar unha idea, pois pasar os Super Goals and Ghosts. Podría ser unha. O de Super Nintendo, que isto foi porque Javier Balea pediu unha canción outro día e sabe, bueno, pois provámoslo. A cousa calé, igual decidilo xa hoxe, que a xente que estamos aquí. E entón eu teño uns días para practicalo un pouquiño. Que iso non quere decir moito. Practicalo un pouquiño, non, xa vos aviso que non vou ter tempo para botarme aquí en plan, hai que facer o recordo do mundo, non. Isto, pois vou ver un pouco que cousas hai, ver se para son unhas fases e logo intentamos ir mellorando en directo. Pero entón iso, que xogos se vos ocurren ou que retos se vos ocurren. Logo miramos un pouco tamén do que teño disponibilidade de poder xogar e todo iso. Que non ten por que ser pasar un xogo inteiro. Pode ser igual pasar unha fase no modo de dificultade máis alto, de, eu que sei, un Street for Rage. Eu sempre vengo un Street for Rage porque me chama moito. Ou facer un ranking ese en algún xogo que teña un sistema tal. Entón, como ideas, está esa, a do Super Ghosts and Ghosts, a versión de Super Nintendo do Ghosts and Ghosts. Teríamos tamén, como idea, non sei se coñecedes un xogo que vou decir mal o nome, que é dun camaleón que se chama Yuka and Laili. Pode ser unha cousa así, que era un xogo de fai 4 anos, pode ser unha cousa en 2017, quereme soar. En canto tempo? No directo, no que nos deu directo, sí, o sea, non vou votar, non vai ser un directo extensible. O sea, eso imos tentar, igual teño 2 horas, entre que falábamos tal, hora e media, vale. Eso, hai un xogo, o Yuka Laili, 1 ou 2, pois o de Invisible Lair.
O de Invisible Lair, que non sei se o primeiro ou o segundo. Ei! Que ben que entramos aí. Entón, ese, nos que coñezades, ten, digamos que un xogo que ti podes xa intentar pasalo directamente. Se está espera, un momento, está o temporizador a tope. E agora por onde vou? Agora por onde vou? Pero, agora por onde vou? É imposible. Pois non coñezo, eu estou xogando agora que a versión de non sei onde me volveron poñer, pero estou xogando a versión do Game Pass, que é o Invisible Lair, se non teño mal entendido. Vale. E agora, en teoría, claro, este salto como o teño que facer? Volve a meter aquí. Eu non acabo de ver exactamente como teño que facer isto, porque saltando neste non creo que sexa. Busco bloques ocultos. Ostras, jolín. Faltame outro por aquí. Por aquí. Que non hai. Espera, se pillo un pouco de... Ai. Espera, por que para un lado salta máis e para outro? Agora sí. Arredemo, No! Ostras, pero é que tens que ter xusto a velocidade xusto para que salte un pouco máis, pero é que non hai sitio apenas para pillar. Jolín. Con razón non saigo en Estados Unidos. Ainda hai máis, vale. Tomo nota. Vou meter por aquí, total. Cantas vidas me quedan? Non o pon, vale. Entón, o Yooka-Laylee, pois é un xogo que podes xa pasar a primeira fase desde o comezo, se queres, a última fase desde o comezo, só que cunha vida. Que pasa? Se vas avanzando no xogo, pasando fases, vas conseguindo, digamos, escudos, un toque que podes recibir. Hasta un total de 48, creo que é. Entón, pois, a cousa é, o intento pasar. Direi que agora mesmo teño 35 e a última fase non chego nin a metade nin de broma. Entón, sería un pouco buscar aí... Mira, desde aquí chego. É que non sei que máis bloques buscar, Vale. Teño que buscar máis? Parece que non, semella que non. Notas que son máis de Sonic, sí, o... Por que o dis? ¡Ah! Son máis de Bomberman tamén. Por certo, Bomberman, os que tedes o Bomberman R Online, perdón, Super Bomberman R Online, saiu unha actualización fai pouco que xa tedes novos modos tamén para o modo de balde. Vale, entendo que aquí tamén hai que buscar os bloques, que me decía aquí Nico. Aquí non hai bloques, verdade? Aquí salta ben. Arredemo, pois isto creo que vai ser un ter que saltar ben, non? Ostra, pero que atravesei, hai un. Espérate. Eu con este xogo non paso ben, Cantas vidas teño? Sí, home, ben, chegar ben, non sei eu. Entón eso, non sei se comentaste algún xogo máis, deixame ver por aí. Yooka-Laylee, por exemplo, pasar a última fase, que xa vos digo, fixe un par de intentonas con 35 abellas, pero non, de momento non estamos preto. Ou eu que sei, pasar eso, a fase que de algún xogo se ocurra. Con 16 bits temos bastante flexibilidade entre os xogos que hai aquí e os xogos que temos de Mega Drive, pois temos bastante flexibilidade para xogar a xogos desas dúas consolas. Estresa máis que o WarioWare. A ver, é outro ritmo, tío. Aquí, que vou ser pacifista, que non me compensa andarme metendo. La veña, os peixes voadores estes. La veña. É que aquí non sei se é mellor ir correndo a tope ou... É que pasan pegados. Distancia e seguridade. Pa onde vai? Vai para que... Que fai un calamar fora do... Unha lura. Ese é o xogo da lura, non? Que pasa aquí? Onde? Ai, que me cae na cabeza.
Onde vou? Outra vez a facer o Félix Van Marten este. Ah, moi ben. Pois nada, Ah, la bella. Bueno, a parte boa que se morro. Mira, quedame unha vida. A parte boa que se morro, agora no continúe, vai ser desde aquí. Boas noites, Salvador Diango. Estamos aquí co Super Mario Bros 2. Estábamos en Xapón. A versión do All Stars, que se pa Nintendo. E agora estamos aquí xa directamente a ver cando nos matan. Se agora ou en 5 segundos. Aparte pega un chimpo máis tolo cando xa pilla velocidade. E que isto, mira, unha cousa que aquí vou facer a análise. Non sei se tedes o Sonic máis ou menos como é a animación de correr de Sonic, pero a que vos gráficamente vos queda moito máis claro cando Sonic pilla velocidade punta en comparación con Mario, porque aquí basicamente creo que se move igual, só que vai máis rápido. En cambio Sonic, pois tiñan esas patas que facían esa hélice e tal. Jolín, é que... E por iso non soporto as plataformas. Non, as plataformas tamén. O problema é cando se poñen inxustos. Que, por certo, estamos traballando nun vídeo tamén de plataformas para rapazada nova, para, digamos, xogos para iniciarse. Se tedes alguna idea, pois tamén podemos recoller aquí un pouquiño. Estamos, por exemplo, falando de Yooka-Laylee. Non está mal para comezar, o que pasa é que pasar o xogo pode ser complicado, pero as primeiras fases eu creo que son asequibles. Hai un que estamos probando agora que, de verdade, está bastante curriño, que é o do raposo este, Super Lucky Tail. Bueno, New Super Lucky Tail, estamos chamando a versión nova. E isto, bueno, pasar... Cadroulle. Outra vez. Claro, que antes non xoguei o Alxube destes. Ai, uf, pois saltei super mal, Bueno, super non, porque senón tal. Entón non sei se vos ocorre, sobre todo os xogos, o Super Mario Odyssey tamén sería un clásico para iso. O Super Lucky Tail o que ten, bueno, non comin iso porque non lle cadrou. Super Lucky Tail o que ten é que eu creo que é bastante accesible, de dificultade non é nada invasivo, o sea, nada hostil para novos xogadores. E entón iso, imos prepararse un vídeo tamén para xente que igual non é xogadora, pero se que lle interesa, pois que lle pode levar a xente que comece a xogar, ou sobre todo xente máis moza, pois iso, unha serie de recomendacións que eu estou aberto a que comentedes. Xame, poñede modo tempo, que total eu vou sobrado. Total. Lembramos que a predición que se paso esta fase con esta vida, pois... Está xa Bowser. E que fai? Que lanza? Ai, quen foi? A ver, bueno, 3 e 3. O sea que hai 3 persoas que se alegran, 3 persoas que me odian un pouco. Pero bueno, todo isto sexa polo divertimento. A Hat in Time, ese... Ai, sóame. Que era un pouco como Balan Wonderworld, pero con mellor pinta. O Balan Wonderworld, a verdade que é un pouco... Ai, mago, mira que a min chamaba, pero tal. Pasaremos ao mundo 2? É un sí. Isto é un sí, marcamos aquí o sí. Lanzamos outra. A ver, agora mesmo quedame unha vida. Imos a realistas. Pasarei este 3.1 con esta vida. Perdón, pasarei este 3.1 sen chegar a Game Over. E por que digo isto? Quero darvos todos os elementos. Porque teño 85 moedas e se consigo 15, en principio teño unha vida nova. Entón, hai que conseguir as 15 moedas tamén, Entón, pasarei o 3.1 sen chegar a Game Over, que ven sendo... Sí. Que dis ti? Que dis ti sería ou non? Vale. Estou aquí innovando no que son as fórmulas de resposta. Boas, Bukowski, que tal?
Por certo, mira, ahora que está aí Bukowski Horror Games, que é canal especialista en xogos de medo, e achégase Samaín, faremos tamén unha semana especial aí na previa do 31 de outubro, pois con varios xogos de medo. Hai un que saiu para Game Pass que se chama Visage, creo que é, Visage, escrito, que ten unha pinta tola. Non o quero nin tocar hasta facelo en directo para xa meternos aquí o este. No vídeo non miramos o Shovel Knight aínda. Teño que botarle un ollo máis con calma. Así que xoguei un pouquiño, pero non mirei. A cousa é, sobre todo, a nivel de dificultade, que non sei se super agresivos. Entón, o Yooka-Laylee sí que pasalo semella complicado, pero logo ten unha serie de mecánicas básicas nos primeiros niveles e logo tamén esa exploración de mapa que teñen así un pouco tipo Zelda, que eu creo que está bastante interesante. Entón tamén por comentar un pouquiño eso, ao final tamén un pouco de meterlles un Zelda moi sinxelo para logo meterlles un Zelda bo. Logo, non é plataformas, pero un que sí que creo que funciona moi ben é o Mario and Rabbids, como para meterse no xénero de estrategia por turnos, por kendas. E iso, mira, se Bukowski di que o Visage ten boa pinta, ímolo deixar aí para Samaín. E nada, xa tachedes por aquí, estades votando por aquí. Sí, que dis ti? 4 persoas que sí, 4 que dis ti, que sería o non. De pasar o 3-1. E si iso, se tes algún xut... Ostra, que estos matan xa directamente. En que me estou metendo? Estou a 13 moedas. 13 moedas do éxito absoluto. Meter unha vida máis. Non, que iso me mata. Non! Ainda non rematou, non? Ainda non rematou a predición. Apurade agora, que tedes tempo. Bueno, igual co retardo non vos dá tempo. E rematou, non entrou ninguén, ves? Pois é un non. Que distí? Bueno, foi un que distí. Arredemo. Veña, continuamos. Que distí. Completamos predición. Veña, iniciamos predición nova. Agora sí, a pasar o mundo 3, veña. E deixámoslo, creo que imos deixar aquí. Sí, sobre as 10 imos deixado directo. Pasaremos o mundo 3. Sí. Non. E agora sí que vos poño aquí 2 minutacos. Tiramos para diante. Estivo preto, pero... Bueno, igual non. Pa que mentir. Está Nico, vos preguntade a Nico que vai votando. He votado contrario, que ahora mismo está comentando el que non lle se está dando ben o de votar. Mario RPG para DS. Tamén vai para enrucirse. Sí, sei que hai o clásico de Super Nintendo. Logo de Paper Mario, non sei exactamente para que públicos vai dirixido. Pero bueno, tamén probarei un pouquiño por máis xeneros. O Balan Wonderworld, a estética tena moi curriña, pero non o recomendaría, a verdade. Entón iso, en que falei de plataformas, por exemplo, Mario... Outra vez. O Mario and Rabbids, a nivel de primeiros controis para meterte nun xogo deses, logo queda moi ben para xogar un Valkyria Chronicles, por exemplo. Con iso tes hai material para darlle. Vale, imos veces a isto. Mira. Buah. Viaxeiros no tempo. Preguntades polo Mario DS. Tiriri. Moi ben. Eu quería ir por arriba. Chegarei. Pois máis, vale. Moi ben. Polo que sexa, desde que comecei esta fase agora estou co analóxico en vez de co digital. Falemos diso. Crucetas. Tedes algunha cruceta favorita? Igual é unha pregunta moi íntima. Vale, e sobre todo tamén me interesaban xogos que sexan dos últimos 5 anos, en canto que sexan facilmente accesibles para sistemas que teñamos agora. Eu aquí xa, para que me fagades todo o traballo, xa veis. Vale, entendo que o que hai que facer é... Ostra, claro, se activo a cuncha esa, non. Tengo que saltar no misil, no Billy Bala, chamávese, non? Vale, pois para o Mario tampouco che digo que vai moi ben, A que non me está gustando nada é a do mando propio do Xbox. A da Xbox Series non me está gustando nada. Vou intentar saltar directamente e xa todos contentos. Xa sei o que vai pasar. Vou quedarme curto, vou darme ca tartaruga esta. Todos van ser risas.
Vale. Aí está. Todo saiu a pedir de Milhouse. Veña, por aquí abaixo. Cousas en galego, mira, xusto hoxe vin que falaban de que estaban aí xente igual que se mete a traducir algún dos Metroid, aproveitando que saiu o Metroid Dread. Pero creo que xa hai algún Metroid traducido. Non sei se era o 2 ou se o 2 de Game Boy. A verdade é que estou un pouco perdido tamén que as versións que hai de Metroid. E graciñas pola suscripción, Ranepludo, que acabo de ver aquí polo lado. Que estou coxe con Soniquetes. E nada, de momento as vantaxes. Imos traballar para que durante o curso sí que fagamos unha cousiña tamén para xente que bota aí unha man suscribíndose. Igual algún directo de peticións de música a carta ou algunhas partidas así entre suscriptores. Pero non, eso, que non imos ir seguindo tamén facendo contido en xeral. E graciñas tamén a todos os que apoian. Tanto sexa con suscripcións como dicindo xogos, DDS. E agora vou... vale, aquí onde me metín por abaixo volvín para atrás. Agora non vou facer iso. Agora vou facer isto. Por exemplo. A ver, non lle pode quedar moita fase, non? Vos que decides? Home, que tal? Non. Eu xa caí nesa antes. No. Pero por que estamos pasando tan mal? O de Super Nintendo. Non sei como están o das ROMs. O único que vos podo dicir é do Sonic. Do Sonic que hai no en Steam. Tedes un mod para poñelo en galego. Se tedes o Sonic de Steam, tedelo en galego. Home, esta era a música que había no un tamén, non? O vals clásico. Mira, esta canción en concreto, se vos queres pasar pola canle de YouTube de Reconcho Gamer, esta témola analizada, porque nos la pediu, creo que Jenny Dorf, se non lembro mal, na sección de Reaccionando a Bandas Sonoras, a que vos convidamos que vos pasedes por aí tamén e deixedes as vosas peticións, que seguiremos facendo. Estivemos facendo outro día, algúns dos que estades por aí no chat sei que estabades. Neste caso, claro, pues estamos... ¡Oh, qué leria! Está complicada. Mira, Jenny Dorf. ¡Uy! Sai aí agazapada da sombra, Jenny. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, pues esta ahora imagínome a Jenny que está xa tocando na súa casa o vals de Koji Kondo. Si a ver se en breves tamén, cando xa teñamos o curso un pouco lanzado, pois tamén xa volvemos tamén con eses directos musicais. E mentres tanto, pois imos con estes directos de andar morrendo moito no Super Mario, que tamén teño o seu encanto, pero así vos sufrides menos porque van ser menos berros que lle pego o micro por morrer ou por case morrer. Bueno, pois alguén nunca xogou isto, digamos que a dinámica aquí únicamente, o botón de saltar, pois dá ese pequeno chimpo para arriba. E eu mentras estou aquí co xogo do calamar ese, da lura, co xogo da lura, calamar. Iscalle lura, meu fren, iscalle lura, meu rei. É porque vou por aquí forzando, vedes, por que forzo eu tanto? Miñeches o sitio perfecto para concentrarte. Boas, Louro, que tal? Moi ben, aí a caixa. A que xogo lle estás dando a caixa? Estou. Bueno, por aí, xa que tamén levamos tempo sen coicir por aquí tamén. Así, aquí ya andades dando que xogos ya andades dando, pois que tamén facer unha recomendación resto do chat, que iso sempre está interesante. Eu agora estou probando, bueno, estou alternando un pouco entre o Laika Dragon, que a verdade é que está interesante. Pasa que é un ritmo máis calmadiño. E a verdade é que eu teño o problema de que, claro, estou metendome no Laika Dragon sen ter probado ningún Yakuza en condicións. Así que que fago aquí? Que deixademe en paz. Entrian Odyssey 2 Untold. Vale, está xogando aí ahora KDS. Non o coñezo. Ten nome de xogo de rol, pode ser.
O Persona 5, o Persona 5 Steam Co Royal eu quedeime, estaba aí no segundo mes, pero non me daba enganchado. E o The World Ends With You provei a demo da versión esta nova de Switch. Teño que escoitar un pouco con máis con calma, que agora teño tanto xogo diante que ou te pos, hai algúns que require un pouco de poñerte máis con calma, porque senón non estás facendo o que. Como eu poño un pouco máis con calma, en vez de andar falando chocándome contra o teito, eu pensei que se atravesaba. Non son ni que atravesas. Por que fan mal os xogos? Que problema tes? Si, o Neo. Si, o novo, o que está en Switch agora. Que non sei se están os dous en Switch. O original era da Wii ou da GameCube, pode ser. Xa vos digo, aquí moito recuncho, pero eu en Nintendo vou co xustiño, para comentar as cousas. Xa está desnotando un pouquiño, pero bueno, por si había dúbidas. Vale. Cheirome que iso vai a fundirse, pero non sei a que velocidade. Por si acaso. No, e ahora non teño saída. A non ser que podo atravesar iso. Arredemo. Que necesidade había. Por favor, que non caia na planta. Non sei onde vou caer. Cadroulle. Ei, Héctor. Ei, Mario. It's a me. Mira, ainda non dixen en todo directo. Parece mentira. Ben, imos pegar este salto. Non esperaba menos de ti. Vale, agora cadroulle, non. Porque dudei. Se fose con convicción pa diante. Ai, non puido ser. Mira, vai ser a última quenda esta. Imos elixir resultado. Foi un non. Así que parabéns a xente do non. 4 persoas. Así que estades hablando unha persoa que puxo 1000. F. Bueno, está nos plans, Anjo. Está nos plans. Veña, última. Pasaremos ao mundo 3. 2 minutiños máis. Agora moito máis doado en teoría. Porque comenzamos desde o 3-3. Desde o comezo, con 5 vidas. Agora por lo menos así que non podo tal. Pues, Miguel, que tal? Como andas? Estamos aquí con xogos modernísimos, gráficos HD 4K. Que, bueno, unha cousa. Quero lanzarvos aquí unha reflexión miña. Xente queixándose co tema das 8K, das OLED ou cheirades, segundo o xornal que leades. Eu vexo moita xente queixándose que igual non ten a vista ben. Quero dicir, teño visto moita xente con gafas queixarse diso, quero dicir. A ver. Igual, ás veces estamos perdendo un pouco o cuno nos 4K e todo iso. Estos cunchiños éramos de balea, mira, éramos de balea. Ahora vou facer isto magistralmente. Non, pois vou facer como antes. Non aprendí nada. O sea, agora, en vez de facelo ao estilo clásico recuncheiro, que era facelo difícil, pero facelo, pois agora que tiña fácil, pois fallei. Fallei en dicir ben, fallín. Pois nada, eso, cousas que temos por recuncho en breves. Este mércores daremos algún xogo. Veña, hai que decidir. Imos aquí ir lanzando xa ideas. Xogos. En que programa de televisión se dan hoxe os chicos? Hoxe ningún, porque hoxe non está Xavier Fortes falando mal do bono cultural, creo. Entón, veña, ideas para xogar o mércores e que facer un reto. Teríamos o Super Ghosts and Ghosts, por exemplo. Teríamos o pasar a última fase do Yooka-Laylee, o do Impossible Lair. Que non é imposible de ler, senón que é imposible do que diga ben. Iso, non sei, algún xogo. A cousa, un reto que facelo en sí non leve máis de unha hora. Basicamente porque non sei onde vou caer. Estou dando para outro. Epa! Vale, vou. Así polo menos non vou para o barranco de atrás, como moito para a pranta. Entón, é un reto que leve unha hora pasarlo en sin directo, porque a cousa que se poda pasar no propio directo. Que igual precise que eu entrene todo iso, pero iso.
Teño Smash, como de arcade. Por exemplo, que proporías aí no de arcade, Lilium? Vou ir de pouco en pouco, que antes xa... Teño Smash, a verdade é que estiven aí como de historia, fixos un chisco repetitivo. Pero bueno, como multixogador entendo que un xogo ten moito potencial. Veña, pa diante xa, porque sí. Isto como vai... non! Xa estamos co do tempo, pero non ves que xa teño bastante cousa para que me andedes co tempo. Vale, isto... Arriba non chego, non? Arriba non chego. Hai bloque secreto? Non hai bloque secreto, pois vou ter que chegar, non? Vou ter que chegar coa carrería. Que me estás contando? 39 segundos que non son segundos. Pois porque xa está. Xogalos a dificultade máxima, que estén difíciles. Bueno, poder mover. Vale, algunha opción máis que se vos ocorra? Hai unha cousa... Pasa que xa é moito Street for Rage 4, que xa estivemos dando aquí Street for Rage 4, pero sí que me queda un modo aínda por pasar. Pero pensad, eso, sobre todo xogos de... digo, de 16 bits, porque suelen ter unha duración que nos encaixa para isto. O este xogo pasalo inteiro, por favor, non, con cas 5 vidas non, eso xa vai ser reto. Vale, estos alxubes que podías ir por un lado ou por outro. Este non teño moi claro como se desbloquea. Moi ben. Alguén sabe como iban os alxubes estes? Que creo que era se ibas unhas por un lado, outras por outro, entón chegabas a outro sitio distinto. É unha cousa rara, isto. Isto a nivel científico. Vale, isto pareceme ben. Onde vas? Oi, podería caber polo sitio, grazas. Bueno, teño aínda 2 minutos desos. Que esos segundos, por que non son segundos? O sexa, que unidade de tempo é esa? Porque cada unidade son un tercio de segundo, que non sei exactamente cal é a equivalencia. Mira de que ven. No te xardín teño unha flor a máis bonita. Vou ir por abaixo directamente, a ver que pasa. No, por abaixo directamente non. Eu creo que vai ser que aquí neste tramo teño que ir por arriba de todo. Entón así xa todo cambia, todo muda. Alguén o está poñendo por aí? Cando fago mal fago un ruido. Vale, pero que é facelo ben? Que é facelo ben? Ostra, que quedan 2 minutos dos que non son minutos. Imagino que ir por arriba de todo. Por arriba de todo e andar un fun, verdade? Por arriba de todo e andar un fun. Sí, non me mete a presión. Ostras. Na primeira por abaixo. Antes da planta tens que ir por abaixo, vale. Vou tomar nota. Cantas vidas me quedan? Antes da primeira planta tens que ir por abaixo. Vale, por aquí por abaixo. Ou, non, antes desa. Antes desa, teño que ir por abaixo, vale. Vamos a aproveitar, por si acaso. Aquí había un... Non había aquí un... Eso é. Vale, entón agora sí. A primeira planta agora é por abaixo. Vale, tirín. E agora que? Agora está ou non? Agora tiña que ir por arriba, non me diga demais. Tiña que ir por arriba, non? Vale, e agora por arriba. Que o son non identifico, E agora... Pois mira, o do son non o suben nunca hasta hoxe, Mira que estive facendo cousas destas. No, xa escutei o son, Cale. Claro que... Bueno, pois ese salto xa non. É que o mal non o escoito moi ben porque estou sen cascos hoxe, porque viñen máis arriba e digo, vou facer o directo sen cascos. Entón... non o teño moi alto, pero se non entra polo micro xogo. Isto todo...
Vale, veña, por abaixo. E por arriba de todo non é. Vai ser por aquí. ¿No? Pois por abaixo outra vez, que non me quedou claro. Vale, por abaixo. Tiren. Agora, por abaixo outra vez. Gracias por pasarte, Bukowski. Ahora foi un... Pois, a ver, que me quede claro. Por abaixo. Por arriba. Pero por arriba, sea por arriba, por arriba. Vale, non. Vai ser un final de directo apaixonante, verdade, Todo por abaixo, a ver. Tirín. Ostras, e como vou por abaixo por aí? Non pode ser todo por abaixo, non? Ao final onde hai 3 filas. Ao final por abaixo onde hai 3 filas, joder. Valimos ver en que momento salta o... O mellor teño que ser pequeno. Sí, home, pequenos son cada vez máis pequeno con este xogo. Última vida. Pois nada, vai ser de aquí, Vai a puzzle máis parvo, Por abaixo. Vale, vou ir por arriba agora, que de momento... Entón. Aquí xa non. O sea, xa aquí, cando estou neste oco aquí, xa me dixo que non, que mal. Si, imos seguir pequenos. Imos seguir pequenos. A ver. Abaixo. Entón, por abaixo, se pasamos o oco ese... Vale, ben. E agora podo volver para atrás para ir por arriba. Bueno, xa por probar. Mira, que estamos aí. E xa está, vale, xa está, vale, moi ben. Agora que xa está, vou pegar un chimpo que non acerto aquí nin de broma, xa veréis. E agora por arriba. Que agora tamén hai outra vez que coller un ramo. Que agora tamén hai que escoller o ramo que... Jesús. Mira, desapareceu. A ver. Será por arriba, será por abaixo. Será que vou morrer xa directamente. Cagou no bollo cabazo. Vou intentar ir por arriba. Obviamente non son capaz. Hai que ir por arriba todo o rato, entendo. Bueno, pois xa está. Pois xa pasou. Total. Ai, que leria.